Moitas grazas, señor presidente, señoras deputadas, señores deputados. En primeiro lugar, quero trasladar en nome do Grupo Parlamentar do BNG as nosas condolencias á voceira habitual do Partido Popular nestes debates, a diputada Natalia Barros. Indo ao asunto da moción que ten a ver co tema de naval da Ría de Ferrol, do naval público, lembrar que este pleno deste Parlamento aprobou por unanimidade o 29 de febreiro unha proposición de lei a iniciativa do Grupo Parlamentar do BNH que tiña compromisos moi concretos e tempos moi concretos. Lembro moi por enriba inicio inmediato de negociacións con a Unión Europea para o levantamento do veto eh, no Asteleiro Astano, no antigastano, inclusión nos orzamentos do Estado deste ano 2012 da sexta fragata, a toma de decisión no prazo dun mes, dentro do 29 de febreiro, da construcción de que flotante, a prestación no prazo dun mes do plano industrial comprometido pola XEPI xa no ano 2004, e como obrigas da Xunta de Galicia, tiña tamén no prazo dun mes que presentar neste Parlamento o proxecto de reparacións navais da Ría de Ferrol prometido polo señor Feijó no ano 2009 e que daquela anunciaba que ia crear 2.000 postos de traballo directos e o cumprimento efectivo da Lei 4 a lei do sector de Galiza, paucal tamén a xunta debería presentar neste Parlamento no prazo dun mes unha proposta concreta. Ben, pasado ese tempo, o BNG no tiro pleno, pleno presentou unha interpelación para que o consellero poidese dar conta destes compromisos nese tempo. Ben, no tiro pleno, o, o consellero non trouxo nada, nin a respeito do Estado, nin tampouco a respeito da xunta de Galicia, cero. Incluso emite unha nota unha nota pública despois de, do pleno de 11 de abril non di, di textualmente os problemas que poderemos resolver os resolvemos e os que non dependen de nós loitamos por eles claro, cando un veste o tema de loitar que o papel aguanta o que lle poñan e vemos o que acaba de pasar recentemente no Estado Español a respeito dunha empresa privada de como o Estado se moviliza por terra, mar e aire polos intereses dunha empresa privada en Argentina, por Resol e Vemos como si aí, como hai traballa o Estado. O de Navantia, que é unha empresa pública que leva cun un veto que a provisión de construir barcos no asterero astano, dende hai 28 anos, cero. Que cambio de papel, que cambio de actuación do goberno do Estado. Un sector público que temos na Galiza, na Ría de Ferrol, 28 anos penalizado. Para resolver, sí. Viaxes a Argentina, o que que facer? Curiosamente, e xa anunciáramos tamén neste Parlamento recentemente que o tema Resol IPF afetaba as plantas de biodiesel galegas. Tiñamos plantas, cinco plantas de biodiesel en Galiza, paradas, paradas, ao fío da resolución do conflito Resol con Argentina. Eso tamén era secundario había que defender outros intereses, o dunha empresa privada. Que diferencia a actuación do goberno do Estado a respecto aos sectores productivos galegos? Non é o primeiro caso, non será o último, e podíamos poñer máis exemplos, por desgracia para nós, para o noso país. A urxencia destes compromisos que presentaba o BNH, e esa, ese mes que dábamos de prazo, non é porque nós queiramos poñer un cronómetro ao goberno da Xunta ou ao goberno do Estado. É porque a partir do verán deste ano, do 2012, e faltan dous meses, por primeira vez na historia da Bazán, de Navante e Ferrol, non, hai nin, non vai haber ningún buque en gradas, por primeira vez, outro éxito do Consellero de Economía e Industria, ningún buque en gradas. Xa está, non pode facer barcos, Navante e Fene, agora Navante e Ferrol, a partir do verán, ningún buque en gradas, co que iso supón? Nese sentido, un debía preguntarse, na moción que presenta o BNH, que basicamente pide dúas cuestións, ou tres. Unha, que o presidente da xunta deixe de parapetarse nun, vou decir, inactivo, consellero de Economía e Industria, e que dé a cara como presidente da xunta de Galiza que é, se si pensa exercer alguna vez como presidente da xunta de Galiza, porque leva tres anos en exercer como presidente. Tertuliano, sí, si. E dar recetas polo mundo adiante, si. Sí, a respeito do país, cero. E que deixe de parapetarse no Consello de Economía e Industria e que asuma en primeira persoa a negociación co goberno do Estado da construcción dun dique flotante para Navantia, Ría de Ferrol. É unha decisión política que mesmo foi no seu día defendida polo Partido Popular, cando estaban na oposición no Estado. Lembro-lhes aos Deputado e deputadas do Partido Popular aquela manifestación en Ferrol o 6 de novembro, antes das eleccións ao Estado, que ali estaba tamén para a foto do Partido Popular, tamén pedindo dique. O segundo punto, que cese a Consellería de Economía e Industria por incumprimento manifesto dunha resolución unánime do Parlamento Galego. Veixo que algún deputado particular rese, eu tamén me río porque eu cando relataba isto, eu creo que un incumprimento en sede parlamentar é grave, pero isto, que, pero pedimos o cese polo de Navantia, pero que podíamos pedir por unha che de cousas. Vostedes tiñan que decirnos, non sei como, como menos, diga, non nos pidan por Navantia, que hai máis cousas. Pídanolo polo, polo, polo tema do IGAPE, pida polo desastre do concurso eólico, pida polo desastre, desastre, do índice de producción industrial que levamos daza oito meses en caída libre, E non digan que é a crise, porque Galicia é a que máis cai do Estado e o Estado é máis territorios. E supoño que alá tamén terán algo de crise. O sea, hai tanto polo que pedir o cese deste conselleiro que a súa a pregunta particular é, é por que pide só polo de Navantia? Porque coñen un tema, habría moitísimos. E que a Consello de Economía e Industria xa non se mantén. Non se mantén. Decía unha lesión sindical que non é na que eu milito que dende que empezou a crise Galiza perdeu 141.000 postos de traballo. Dite estudialmente desastre industrial. No naval, un 25% de emprego. Na automoción, un 23%. Xa llevo que non é unha región sindical na que eu milito. É outro. Xa é reconhecido, vos populi, que desta consellería non se mantén. E pedimos tamén na nosa moción que se concrete Si, sí, decía un compañero aí que é un tema de austeridade. Si, sí, porque postos ao recorte, que recorten ao Consello de Economía e Industria. Se además, poden vostedes aí poner de periódico ou que van a forrar o salario. Non, eso eso falar non vostedes, porque despois da o debate anterior de como frivolizaron, de como frivolizou o Partido Popular aquí a respeito da eliminación da sanidade pública, xa vale todo. Pois pues permítanos a nosa tamén decir con brincadeira que se forran o salario do Consello de Economía e Industria... É un tema de austeridade. Que o gran campeón que temos por presidente que colla todo. Xa non temos goberno galego, temos unha pantomima de goberno. Entón, o que xerce de presidente da Diputación de Galicia, bueno, eles chaman de goberno galego, que o xa todo. Que o xa todo. Que fan, co igual cos delegados territoriais, que monten xefes territoriais. Eso quedais moi ben vostedes para pa, pa ser merotecas. E pedimos que concreten o centro de reparacións naval da Ría de Ferrol. Se unho presidente fijou no ano 2000... Vai rematando, no ano, por favor. Vou rematando, señor presidente. No ano 2009 e a crear 2.000 postos de traballo. En marzo do ano pasado fixeron o Consello da Xunta en Ferrol. Volveron a anunciar o mesmo tema. Centro de reparacións. Estamos en abril de 2012, dentro de 2009, e, máis, é xa competencia só da Xunta de Galiza. Lembrais que nesa comarca de governa o presidente da Diputación de Galicia, o señor Feijó, 4.000 postos de traballo, menos Perderos, se mil parados máis e 1.800 habitantes menos. Non sei se as cifras lle parecen poucas ou moitas. E a respeito, porque eu creo que merece mención un segundo na máis, se me permite o señor presidente, da emenda, ainda que vou ter tempo despois, da emenda que presenta o particular, xa un dato curioso. O di que flotante desapareceu. Mira que tiñamos aquí unanimidades, pleno tras pleno unanimidades aquí, eh? Hai votacións, vamos, non, non foi unha meroteca por non perder o tempo. Pero aquí, desde de, eu creo que a, do ano medio, votando todos os grupos a favor do dique flotante. Por arte de vir liberloque, nesta moción, nesta emenda, do Partido Popular desaparece o dique flotante. Xa non é prioritario, señores do Partido Popular. Xa non é urgente. Xa non é necesario. Díganlle a vostedes a sociedade. Díganlle a comarca de Ferrol que leva 28 anos penalizada. Ese cambio de, de, de criterio político. Díganlle a vostedes. Teremos tempo na seguinte intervención de entrar máis a miúdo a respecto da emenda do Partido Popular. En calquera caso, a moción do BNH fica clara, Feijó que asuma a súa responsabilidade de presidente da Xunta dunha vez que xa lle vai sendo hora, o Consellero de Economía e Industria, que sí que hai outras cuestións que para isto pois, non foi quen de atender, e cumpran os compromisos desa comarca. Porque se esa comarca ten en 28 anos é compromisos, unha chea de compromisos, E denominados planos de reinstitución todos uns outros incumpridos. todos. E a comarca xa non dá máis de si. De vostedes depende hoxe se hai compromiso co Dique, e non hai compromiso co Dique. De momento vai nada, e moitas grazas. Gracias, señor Gracias, señor Branco Parga. Grupo emendante, Grupo Parlamentario Popular, señora Díaz Pardo. Gracias, señor presidente. Bos días a todas e a todos. Antes de nada, agradecerlle en nombre do, do meu grupo as súas condolencias eh, para a nosa eh, Non poido empezar senón destacando a importancia do sector naval para Galicia e nomeadamente para o noroeste da comunidade e concretamente para Ferrolterra. E tamén destacando a labor feita polo goberno en defensa deste de sector Goberno que ahora vostede pretende desmembrar de maneira injusta, interesada e, ademais, injustificada, acaba de decir vostede aquí, que por calquera cousa, dalle igual. E, ademais, quero confrontar esta labor intensa coa parálisi do goberno anterior, tanto galego como estatal, e do que o bloque nacionalista galego formou parte ou apoiou reiteradamente. Portanto, señor Blanco, teño que facer unha clara distinción entre as reivindicacións lexítimas dos traballadores e as súas propostas interesadas e demagóxicas neste Parlamento, as cales, en lugar de ir dirixidas a buscar unha unidade nas reivindicacións do naval galego, buscan a confrontación, a discordia, coa finalidade dun desgaste político do goberno por riba da busca dunha solución á falta de traballo dos esteleiros de Navantia en Feneferrol. E esta afirmación non é baladí, señor Branco, senón que ven avalada pola traxectoria das súas iniciativas. Unha en febreiro, outra en marzo e agora a que debatimos en abril. Unha cada mes, todas distintas, todas buscando o disenso das forzas políticas, chegando vostede a manifestar no pleno pasado a súa incomodidade porque as súas propostas fosen aprobadas por unanimidade, o que el fiel reflexo das súas intencións. En a consecución dos seus perversos objetivos non duvidou vostede en rexeitar unha enmenda que o que lle propoñía era respaldar exactamente o que aprobaron como declaración institucional todas as forzas políticas en Ferrol, incluída a súa, señor Parga, incluído o Bloque Nacionalista Galego. Actuación, por outro lado, que reflexa unha clara desconsideración pola súa parte cara ao seu grupo municipal en Ferrol. Nesa declaración institucional de apoio aos estaleiros de Navantia na ría de Ferrol, todos os grupos solicitaban a demanda coordinada dun compromiso firme dos gobernos autonómico e estatal que permita facer fronte á situación do sector naval, dotando os estaleiros de carga de traballo suficiente que permita manter o nivel de emprego, reclamando ao mesmo tempo Que, coa maior premura, se, elabor, se elaboren os, os estudios de viabilidade e construcción do dique flotante. Aí ten o dique, señor Parga. Busque o vostede na súa proposta de hoxe. O tempo que se insta a dirección de Navantia a reactivar a xestión comercial para conseguir novos contratos que supuñan carga de traballo para o estelero de ferrol. E reclamando tamén a xestións oportunas para o levantamento do veto que impide a construcción naval civil na antigua Astano ato ano 2015. Terá vostede que explicar non só so porque non apoia vostede este texto que recolle as demandas das forzas políticas de Ferrol, senón que terá que explicar vostede por que de forma reiterada trae distintas propostas buscando únicamente a confrontación tratando de romper a unanimidade que sería tan importante e relevante para as demandas dos asteleiros terá vostede que explicar tamén por que estivo silente ante a inactividade dos últimos oito anos que son realmente os causantes da situación actual dos, dos asteleiros. Calaron vostedes cando o goberno central estaba de, bla, de brazos caídos na procura de contratos para a Navantia, e senón indíqueme vostede cales se, contra, cales se firmaron nos últimos anos. Calaron vostedes cando o Goberno Central estivo de brazos caídos fronte á reclamación do, lev do levantamento do veto que aceptou o Goberno Socialista. Calaron vostedes cando o anterior Goberno da Xunta de Galicia da que vostedes formaban parte estaba de brazos caídos neste tema. E calaron vos vostedes tamén de forma clamorosa ausencia dos responsables de Navantia e, do SEPI do Goberno Socialista do Estado na presentación do estudio de viabilidade dese proxecto tan relevante para Ferrol. Calaron vostedes e, por tanto, son cómplices do acontecido e da situación actual de Navantia a Estaleiro Público 100%. Fronte a esta actitude que lle acabo de describir, contrapónse a actitude do goberno galego que, como decía, pretende vostede desmembrar, pero cunha finalidade puramente electoralista e partidista que non engana a ninguén. O compromiso visible e indiscutible do goberno e da xunta, e potamente da Consellería de Economía e Industria con Naval Galego, reflíctese na, en todas as súas actuacións. Foi o primeiro en poñer en riba da mesa propostas relevantes e novos proxectos para os asteleiros, foi o primeiro en valorálos económicamente e, ademais, en comprometerse na colaboración de forma subsidiaria na súa construcción. Está na preparación do Plan Naval coas empresas de ferrole e co sindicatos na mesa do diálogo social o que a vostedes non lles parece ben tampouco. E tamén esa actitude proactiva demostrase nas distintas reunións que co goberno do Estado xa tivo o actual goberno da, da Xunta. Recordolle que o actual goberno estaba ausente, alo menos para os galegos e as galegas, e vostedes calados. No pasado pleno, O conselleiro relatou os distintos contactos que mantivo tanto él como o presidente da xunta dentro do mes de xaneiro co secretario xeral de Industria, co director xeral de Industria, co presidente da SEPI, coa vicepresidenta do goberno e co presidente de goberno. Pódeme decir vostede algúnha actuación dos anteriores gobernos neste sentido? Non. E do anterior goberno galego? Tampouco. Pero ahora cambiamos o silencio do pasado pola xestión, E así, recentemente, podemos ver que o presidente da Xunta e o presidente de España foron xuntos a buscar carga de traballo para o sector naval galego. Por eso, señor Branco, Por iso, señor Blanco, o Partido Popular respalda sen fisuras as actuacións levadas a cabo polo Conselleiro de Industria e polo Goberno galego, conscientes da súa preocupación polos distintos sectores estratégicos de Galicia e nomeadamente polo sector naval. E do seu tesón e de a súa constancia na defensa do naval e da súa industria auxiliar, como ten claramente demostrado, plantexando alternativas aos esteleiros castigados históricamente con dúas reconversións e con un veto para a construcción naval civil. Señorías, estou plenamente convencida de que a nosa obriga é buscar consenso na procura de recuperar o tempo perdido, buscar a folla de ruta para traballar nas cuestións fundamentais como é a defensa dun sector estratégico como o naval, lonxe de loitas partidistas e de que é a actitude que nos demanda a cidadanía. Nese senso, o Grupo Parlamentario Popular presentou unha enmenda no convencemento de que pode ser aceptada por todas as forzas políticas na que se insta a Xunta de Galicia, por un lado, a establecer unha comisión de traballo Xunta SEPI para buscar actividades para desenvolver nos chamados activos sociosos de Navantia a Fene e tamén para conseguir a ampliación de centros de reparación naval. E, por outro lado, instar ao Goberno para buscar carga de traballo para eses asteleiros, para elaborar o plan industrial para Navantia, para potenciar a fábrica de turbinas, para continuar a negociación coa Unión Europea para o levantamento do veto que impida a construcción civil nos asteleiros e, ademais, a designar, a designar un representante da Xunta no Consello de Administración de Navantia. Podemos demostrar, señorías que somos responsables, que sabemos chegar a acordos, que somos capaces de antepoñer os intereses dos cidadáns por riba dos intereses do, dos partidos, que somos capaces agora de unirnos para recuperar eses oito anos perdidos en donde a Navantia non se lle conseguiu ningún contrato. Señorías, teñen a man tendida para defender todos xuntos un sector estratégico para Galicia como o sector naval. Poden vostedes coller esa man ou seguir facendo un xogo político que non engana a ninguén. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Díaz Parallo. Dis disculpe, pídolle disculpas tamén por o, por o erro. Foi un fallo meu que non haber, non haber marcado o tempo. Turno de réplica, señor Branco Parga. Moitas gracias, señor presidente. Non se preocupe polo erro, señor presidente, non é non foi un tema grave. O, o bon... Se me das o tempo... O bon de ser deputado e deputada é que ten bueno, grandes beneficios, non? É incluso complementos que a xente desconhece. O xa, hoxe aquí, fun psicoanalizado gratuitamente. O xe, é, é de agradecer. Fun son perverso, é, desconsiderado, e quero desmembrar o goberno. Eu sou un diputado de provincia, sou un humilde diputado de provincia, non chego a tanto. Non chego, non chego a tanto. Mire, pero en que, en que consiste a perversión deste diputado? En que presentou unha iniciativa en febreiro, outra en marzo e outra en abril. E logo, hago... deputados e deputadas, que entende que debemos facer? Digo, non sei exactamente que entende vostede que debemos cal a nosa labor. Claro, que presentei en febreiro? Unha proposición de lei. Compromisos, prazos que presento despois? Unha interpelación para avaliar compromisos e prazos. Despois da, da interpelación, ¿eh? Ah, o regulamento de emoción, e, e estamos aquí. Claro, e isto é perverso. Perverso. Deus mío. Claro, é demagóxico. Moléstame as unanimidades. Estou incómodo. Non, señor deputado. Moléstanos os incumprimentos. Os incumprimentos. Porque non dixe vostede Absolutamente nada dos incumprimentos dunha proposición de lei aprobada por unanimidade, tamén por vostede. A vostede iso non meña molesta. O sea, que aquí veñamos e votamos, votamos, dá igual. Se claro, vostedes presentan unha emenda que poderíamos votar, que máis dá? Se na vamos cumprir, se nós pensamos cumprila, que máis dá o que votemos. E efectivamente hai un cambio. Xa non falan de Dique xa xa empeza a pesar o tema do dique. Claro, neste, neste tema, neste, neste tema, dixo a señora diputada que o BNH na súa moción non falaba de dique, que fala no punto 1. E a construcción dun dique flotante nos teleiros de Navate na Ría de Ferrol. Punto 1 da moción. Punto 1. Está registrado, pode ver o calquera. Pero que vostedes na súa emenda non falan por ningures. Tamén está registrado, pode ver o calquera. Non hai a palabra dique en ningún sitio, en ningún. Por lo menos, menos recoñeza que na resolución do BNG aparece. Porque entón, temos aí un problema. Aí, que acontece? Que o Partido Popular neste momento xoga un papel a respeito de, de Navantia, de Cabalo de Troia, dos intereses de Galiza. Xa empezou a mudar o discurso. Xa foi a Madrid, efectivamente, o goberno de Madrid recibe. Non lle fai caso, pero recibe -os. E xa a Madrid dixan, ides que sendo dique, eh? vamos, cos tempos que corren, facelo un dique en ferrol. Non, non, ides que Claro, Te xa dan os pasos, como o cabalo de Troia, a vostedes o que pase na sociedade, na comarca de Ferroterra, non é un tema prioritario, temos outros intereses, resol, estamos moi preocupados por resol, moi preocupados. A ver se os accionistas perden o 20% do valor das accións. Estamos preocupadísimos, claro. Que na non construía, bueno, é unha desgracia da vida. É unha desgracia da vida, é a crise. O que unha empresa pública, que non hai disculpa. E logo nos veñen que a tema de que o presidente foi a México. Pero que o noso presidente foi a tantos sitios, anunciou tantas cousas, o problema xa non é que anuncie cando vai cumprir. Porque antes de México anunciou nos a respeito vale, ou de Rusia e ou de Venezuela. E non fixo nada. Claro, vai a de México, tal. e que me di do Tarlís? E que me di agora do tema de Navantia do dique? Porque eso se torna de Galiza. O sea, que xa llevin tantos anuncios o presidente, o centro de reparacións, é que vostedes é tremendo, na súa, na súa enmenda, lle piden, piden a Xunta de Galiza no, no primeiro apartado e ampliación do centro de reparacións na Baixa Navantia. Piden lle vostedes a Xunta de Galiza. Pero que se anunciou no presidente Fijó no 2009? Xa o pude ter feito. Díganlle sin, sin ser por la vía, por la vía de registro, díganllo de palabra. Aquelo que anunciaxe no 2009, para cando vai? Que non pinta ben. Entón, por que o aquí na, na, na emenda? Entón, eh, eh, son E logo xa reinventar a historia a respecto do pasado, mire, coña vostede o Ágora, e tecle, na Avantia o Astano, na anterior legislatura verá vostede cantas veces falou neste Parlamento de Navantia e de Astano, cantas veces. E como un consellero de industria do goberno galego daquela foi só, sin acompañamento do Estado a Bruselas, sin ter competencias, a, a, a defender que se levantase o veto a Astano. Non reinventa a historia, porque iso é mentir. Iso é mentir. Se si algo é recorrente neste Parlamento entre as moitas cousas é Navantia. E pode verse está no registro do Parlamento. E, por suposto, nada de partidismo. Non fagamos partidismo. Porque aquí, claro, a unión é importante. A unión para que? A unión para que? E isto é un Parlamento, é política. E a miña acción política é claramente diferenciada da súa claramente diferenciada. Non temos nada a ver co Partido Popular. Nos non somos o cabalo de Troia, da economía galega e dos sectores productivos de Galicia. Vostedes sí, aplauden a guerrilla, pero son o cabalo de Troia, dos sectores productivos de Galicia. Mal que lle esperase, e por iso cobran. Mais nada, moitas gracias.